Moitísimas grazas. Bueno, para min, primeiro, sempre un placer agradecer a Diputación de Ourense o convite para poder vir hasta aquí. Para min sempre é un placer inmenso vir ao Xurés. Gústame moito os territorios fronteirizos porque os territorios fronteirizos, por definición, son territorios creativos, son territorios nos que xorden cousas que non, a veces, non son tan fáciles de ver ou tan dadas de ver noutros lugares. E por iso o Xurés é un lugar excepcional para falar, ademais, destas cuestións. Vendo un poquinho o programa, axeitei un poquinho a miña presentación tamén un pouco as dos meus compañeiros, que se van a centrar moito máis no ámbito gastronómico. Entón, eu vou achegarme un pouco máis ao mundo do patrimonio cultural, tocaremos algo de gastronomía, pero para buscar intentar ofrecer unha sesión o máis complementaria posible. Sobre todo, vou me centrar nunha idea na que a veces non somos moi presentes, pero que está na cerna do que hoxe é o turismo cultural. Aquí ven un lugar desta zona, unha igrexa preciosa que está en Bande. Esa igrexa leva aí máis ou menos ca mesma configuración alrededor duns 1300, 1400 anos. É unha das igrexas máis antigas de Galicia. E cando vemos isto, parece que estamos vendo sempre o mesmo, pero en realidade non é o mesmo. Ese espazo que parece tan inmutable, non? Patrimonio monumental, que non se move, en realidade nas nosas cabezas está cambiando continuamente. Porque cambia o xeito no que o interpretamos, o xeito no que o vemos, o xeito o que representa para nós. Unha cousa é o monumento, e outra cousa é o discurso, o relato, a narrativa alrededor dese momento, e como esa narrativa dialoga con nós. Xentes do ano 2022, pero que antes houve xentes do ano 1980, e haberá xentes do ano 2050. E posiblemente, para aqueles dos 80, para os do ano 2022, e para os do ano 2050, este lugar que non se move, esperemos que non se mova, nin que cambie, vai representar, sin embargo, cousas diferentes. Isto é un escenario moi interesante. Giuseppe Tommaso de Lampedusa é autor dunha das novelas máis importantes do século XX no mundo, que é El gato pardo. No gato pardo se contén unha frase que despois é moi aplicada. Todo cambia para que nada cambie. Non todo ten que cambiar para que nada cambie. Pois na relación entre o turismo e o patrimonio cultural, de algún xeito, pasa o mesmo. É dicir, o patrimonio cultural se fundamenta, sobre todo o patrimonio cultural moble, o material, o que nos rodea, se fundamenta de alguna forma en que nos relacionamos co pasado, moitas veces cun pasado moi longo. E o que acudimos a ese patrimonio cultural a visitalo porque nos dá unha relación co pasado, nos achega algo en relación ao pasado. Pero para que ese pasado chegue a nós, ten que cambiar continuamente. E é unha das cousas aí onde, hoxe en día, o turismo e as novas técnicas do turismo xogan moito en intentar que ese pasado se achega a nós, a que nós poidamos falar con ele. Vou vos poñer un exemplo moi clásico, pero que, sin embargo, ainda non está moi estudado desde esta perspectiva, e que é un exemplo de como foi cambiando esta mentalidade. Iso que vedes aí son espacios emblemáticos do que se coñecería comercialmente como a Bella Europa, non? Os grandes monumentos, os pazos, as grandes escenografías culturais que de alguna forma marcan o carácter do continente de identidades. Se nós fóramos a Estados Unidos, estivéramos ali, faláramos ca xente e dixéramos que Europa para eles, pois en gran medida utilizarían un pouco estes espazos, non? E dirían, bueno, pois Europa, o que representa Europa é isto, non? Os gregos, o pasado clásico, os orixes da democracia, etcétera, etcétera. Notre Dame, o romanticismo de París, o medievalismo, non? Igual que Firenze, que Florencia, ou o sentido británico, non? Dese revival do século XIX, do antigo mundo gótico. É dicir, esta é a idea de Bella Europa. Entón, o turismo estivo construído en Europa en gran medida en base a visitar estas escenografías. É dicir, ti, de alguna forma, estabas viaxando, cando non ibas á praia e querías facer turismo cultural, o que estabas facendo é visitar este tipo de escenografías. Este tipo de escenografías. Ata que hubo algo que rompeu a baralla en Europa. E rompeu a baralla moi preto de aquí. E foi, non sei se consciente ou inconscientemente, pero foi unha xenialidade.
Bueno, en España o equivalente, por exemplo, durante moitísimo tempo, pois era a Alhambra, non? É dicir, a Alhambra era esa bella Europa, pero con un punto exótico, que era o punto musulmán. E os grandes, cando viñan os turistas a España, de alguna forma, o que esperaban ver era iso. É dicir, ese tipo de escenografías, non? Esperaban a praia e cando querían cultura, pois vían isto. Pouco despois se foron engadindo tamén outras escenografías. Pero sobre todo, de alguna forma, isto era a idea que tiñamos de turismo. Pero, como os dicía, aconteceu algo diferente. Mira, deste señor que vedes aí, os portugueses non sei se coñecerán, os galegos posiblemente todos, é don Álvaro Cunqueiro, unha das figuras máis importantes da cultura galega do século XX. A don Álvaro encargáronlle, nos anos 60, cando era director do Faro de Vigo, encargáronlle facer o Camiño de Santiago. E foi un proxecto de encarga. Tiña que ir polo camiño, ele era xornalista e escritor, e tiña que ir andando polo camiño. Iban el e máis un fotógrafo chamado Magán e don Gaiferos. Don Gaiferos, aparte de ser unha figura moi importante do romanceiro alrededor do Camiño de Santiago, era un 600, que ele chamaba, don Álvaro Cunqueiro chamaba don Gaiferos. Entón iba facer un camiño. Bueno, pois, cando un leve este libro, que é a compilación de todas as crónicas do camiño que fixo, hai unha cousa que chama a atención e que deixa pasmado. Non? Sabedes con cantos peregrinos encontrou entre o Cebreiro e Santiago de Compostela Álvaro Cunqueiro? 0. Iba polas aldeas do camiño francés. E a xente lle dicía, "Usted que fai?" "Pois estou facendo o Camiño de Santiago." Pero onde vai? A Santiago? "Sí." "Pero vai camiñando hasta Santiago." "Bueno, pois sí, paro polas noites nas fondas, pero vou hasta Santiago." Nos anos 60 non se atopou con ningún peregrino e a xente hasta non sabía exactamente o que estaba facendo. Nos anos 60. E podolles asegurar que nos 70 a cousa andaba aí e a principios dos 80 tamén andaba aí. É dicir, a imaxe de Galicia non estaba prácticamente asociado ao Camiño de Santiago, agás algunhas pequenas elites culturais de historiadores, historiadores de arte, escritores, pero non existía esa idea, non? Que pasou? Pois pasaron moitísimas cousas, non? A primeira, que España e Portugal entraron na Unión Europea, no ano 85. E o Camiño de Santiago, moi pouco despois, o Consello de Europa, un organismo cultural máis importante do continente, non é a Unión Europea, pero está moi vinculado a ela, o Consello de Europa declarou o Camiño de Santiago como primeiro itinerario cultural europeo. Por qué? Primeira cuestión. Porque era necesario. Porque Europa estaba medrando. De repente entraban en Europa dous importantes socios do sur que ata ese momento, ata poucos anos antes, estiveran en ditadura. É dicir, que eran España e Portugal, uns socios estratégicos moi importantes. Europa estábase construindo e necesitaba botar man de cousas, de elementos, de historias que construíran Europa. E que mellor que construir Europa que un camiño que desde 1000 anos antes atravesaba un montón de países e os conectaba entre sí. Entón, nun momento determinado, houve un escenario de oportunidade. Os tempos se fixeron adecuados para suceder eso. E de repente, acontecía algo. Que ata ese momento, ata o ano 85, o turismo europeo era un turismo pasivo. Ibas a ver maravillas, como Mont Saint-Michel, e o visitabas, estabas ali, facías cola para entrar, te dabas un paseo, acababas cos pés como lousas de cemento, e vías todo eso, comías un pouco, etcétera, etcétera. E de repente, o turismo fixose interactivo, moito antes da aparición de internet. De repente, o tema non era ver monumentos, ou non era só ver monumentos. O tema era participar dunha historia. De repente os peregrinos, a xente empezou a peregrinar, que era algo notablemente distinto ao turismo pasivo que existía ese momento de hotel, de tren, hotel e restaurante, empezou a peregrinar de alguma forma polo xeito de participar dunha historia tremendamente antiga. Tremendamente antiga. E cando participaban, de alguma forma se estaban convertindo en actores dunha obra de teatro colectiva. Esa historia que empezou 1000 anos antes coas peregrinacións en Santiago. É dicir, ahora vamos en unha exposición en Santiago de Compostela e imos traer de Bélxica o que levaron os primeiros peregrinos, a gran peregrinación internacional hai 1000 anos. Vamos traer ahora para unha exposición a Santiago, o relicario de Santiago Maior. Non lo deixaron por primeira vez.
estaban construindo unha historia. Así que sí, había patrimonio cultural, por suposto, había patrimonio cultural feito. É dicir, unha rede de igrexas románicas, uns caminos antigos, unha enorme tradición medieval que desaparecera. E de repente se recuperaba e funcionaba porque existira previamente. Todos facían unha historia. E a proba de que todos facían unha historia é que de repente se convertiu nun novo tipo de turismo. Un turismo que era ao mesmo tempo unha aventura controlada, que te daba máis poder a ti con respecto ao que podías facer nese destino. Podías ver parar un lugar, podías parar outro, podías facer unhas cousas que te xeneraba un sentimento de experiencia que ata ese momento o turismo en Europa e, polo tanto, no mundo, non tiña. Agás a xente que se iba un pouco pois, a Asia, etc., pero ese era outro mundo. É dicir, se ti vas a Tailandia ou cosas así, era outro mundo. Non había en Europa nada similar. E así, ademais, é recoñecida a experiencia do Camiño de Santiago en toda Europa. Cando se fala en congresos de turismo e patrimonio cultural, de repente se fala que houve a baralla rompeu. En ese momento. E naceu unha nova forma de turismo. E naceu unha nova forma de turismo e a demostración de que a clave non estaba tanto no patrimonio cultural inmoble, que no patrimonio cultural moble é algo que eu teño falado moitas veces cos alcaldes. Moitas veces rehabilitanse elementos patrimoniais que están nos concellos polos que pasa o Camiño de Santiago. É un pouco a excusa que se busca de financiamento e o feito de que está no Camiño de Santiago. Pero os peregrinos non van a eses elementos. O núcleo duro do Camiño de Santiago, os xornalistas como Cristóbal Ramírez ou outros, teñen unha palabra para definir a experiencia dos peregrinos cando fan o Camiño. Les din que van polo túnel. Os peregrinos van facendo unha historia. Unha historia, a súa relación co Camiño. Entón, cando eles chegan moitas veces ao que sei, a Palas de Rei, a Melide, son moi contados os que se despían e que cambian esa historia. Eles están facendo unha historia. E a prova de que están facendo unha historia é que chegan a Santiago e xa lles ferve o corpo de marchar, moitas veces. Porque sí, a catedral podedes impactar, o espacio cultural, pero eles sobre todo que están facendo outra cousa diferente. Que ten o Camiño, o patrimonio cultural como base, pero están participando dun relato. Así que un elemento moi importante que podemos aprender do Camiño de Santiago é unha moi boa noticia porque nos fala de outra cousa, é que un destino moitas veces non ten que ver co valor intrínseco que teñan os monumentos, que tamén, sino con unha sorte cun cruce de diferentes cuestións, non? Desde un momento, un escenario no mundo que fai interesante e viable ese destino turístico, un escenario da propia industria turística que busca produtos diferenciados e rompedores con respecto ao que existe, pero despois con outros factores que cada vez son máis importantes. Un viaxe é un momento da tua vida, é un lugar da tua vida, é un escenario que te saca do cotidiano e que de alguma forma vai representar para ti algo. O Camiño de Santiago para xente representa algo, pero cando ti te vas ca tua parella por primeira vez a Italia representa algo. Non é só unha viaxe de lecer. Para ti xoga como parte da tua construción persoal. Por eso hai destinos que funcionan de determinada forma e outros que funcionan de outra. É dicir, todo isto é un destino. E a veces botamos únicamente man, digamos, íbamos a restaurar un monumento. Bueno, é moi importante restaurar un monumento, pero cuidado, porque é só unha parte de todo ese escenario. E ese escenario nos permite xogar. Se en realidade, moitas veces, eu propoño que cambiemos a forma de ver. E se en realidade visitar territorios visitamos historias. E se en realidade moitas veces nos metemos dentro dunha historia. E que sucede se paráramos a cambiar e pensáramos o territorio non como un territorio, sino como unha historia? Como sería esa historia que lle contaríamos a xente? Donde empezaría? Donde remataría? Cale sería o seu nudo? Ou os seus nudos? Os plot points que chamamos os guionistas de ficción. Cada vez eses elementos son máis importantes. Fixadevos, no ano 2018, na súa Asamblea de China, en China, unha asamblea celebrada en China, a OMT, a Organización Mundial do Turismo, cambiou a definición de patrimonio cultural. Que ata ese momento, patrimonio cultural era, sobre todo, ese patrimonio cultural que vos ensinei antes da Bella Europa. Eran os monumentos. Cada vez máis, o patrimonio cultural é
en que engadiu a motivación esencial do visitante é aprender, descubrir, experimentar e consumir las atracciones, productos culturales tangibles e intangibles en un destino turístico, lo que es intangible. Estas atracciones se relacionan con un conjunto de características de carácter material, intelectual, espiritual y emocional de una sociedad, que son artes y arquitectura, patrimonio histórico y cultural, patrimonio culinario, literatura, música, industrias creativas, es decir, non só o pasado, sino que se crea no presente, e culturas vivas cos seus estilos de vida. É dicir, na nova definición de patrimonio de turismo cultural é bastante máis importante o inmaterial que o material. Ou cando menos igual. Cando menos igual. Vou poñer uns exemplos moi breves alrededor de algo que a mí me ten absolutamente fascinado, que é o que lle chamo eu microdestinos, e que é a gran revolución silenciosa do turismo para mí nos últimos anos, que podemos ver en Galicia, que son esas cousas que, fixadevos, é dicir, as institucións traballan e teñen moita experiencia de bastantes décadas na construcción de destinos turísticos a través de diferentes entidades. E esa forma de construir consolidar destinos. Pero xunto elas, nos últimos anos, en gran medida, debido ás redes sociais, están aparecendo estes microdestinos que nos desafían e que nos fan entender cousas sobre o cliente, sobre o visitante, moi grandes, non? Son eses microdestinos que se forman polas redes sociais que aparecen un día para outro, é dicir, que de repente pasa de ser un sitio que non vai ninguén a de repente ter un problema de aforo no lugar, con que se visita moi rapidamente e que a xente vai a ese lugar e marcha dese lugar e vai a outro. Eso está revolucionando e transformando en gran medida, non? Fixados, este é un dos casos máis clásicos de Galicia, que é o Banco de Loiba, que está na Mariña Luguesa, non? É un banco que vas ali, é moi bonito, esta imaxe real, eu teño visto, esta non fixen esta foto, pero eu teño visto esta cola. É dicir, cola de xente que está esperando para sentar nun banco. Rayo, pero o tema non son as vistas, non? Porque as vistas son bonitas, as vistas as podes ver do lado. Non, tens que sentar no banco. Tens que sentarte no banco. Que quere dicir? É facer a foto. Bueno, claro, é que iso é importante. Tens que facerte a foto no banco. Por qué? Porque son actores para un público. O seu público. Nas súas diferentes redes sociais, se san públicas ou privadas, pero son actores, están actuando. E que nos están contando cando aparecen tan superpensativos e reflexivos nesa historia, ainda que estén pensando como facía Homer Simpson? Eu, cando vexo isto, me imagino a toda esta xente facendo como Homer Simpson, cando decía miau, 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 miau. Pero eles están reflexionando, non? Se están enfrentando ao seu mundo, están actuando. E son capaces de facerse quilómetros e quilómetros para obter esta foto, para actuar. Actuar. Personalmente, non? Isto foi un proxecto que fixen, foi unha animalada, que fixen para unha exposición que fixemos en 2019 en Santiago, o que fixemos, quixen ver como estaba mapeado o territorio galego, desde o punto de vista das fotografías. Cando a xente facía fotos, a subía, cales eran os lugares representados. As partes en gris non queren dicir que non teñan fotos, queren dicir que teñen moi poucas. Canto na escala, canto máis color hai, indica que as zonas están máis fotografiadas, non? E nos está dando unha especie de cartografía alucinante, non só do turismo, sino tamén de outras cuestións, non? E vedes, e nos está dando non só unha cartografía de lugares escénicos, nos está dando unha cartografía tamén de historias, e por eso é algo flipante estas cousas. Vedes aquí unha trama densa que vai aquí polo medio rodeada de gris? E aquí tamén. Sabes que é isto? O Camiño de Santiago. Estos son fotos de xente, se suben tantas fotos do Camiño de Santiago nun tramo de metros que podes ver os camiños a partir de mogollón de fotos que están subidas ao redor. Está trazada casi a cartografía dos camiños, de xente que está actuando, de xente que está compartindo, que está vivindo unha historia e está comunicando, e está facendo parte desa historia. Que vedes, por certo, que o que sucede aquí no Xurés, no que hai unha concentración moi singular de fotografías, sobre todo ao redor do embalse das Conchas, diría eu. É dicir, na zona un pouco de Bande, e todo eso hai unha concentración moi singular que vedes que se diferencia un poquinho da zona que está ao norte, e aí se dá unha concentración moi grande, é dicir, de fotografías, non? Isto que nos está revelando é como a xente, de alguma forma, participa e construe nas súas historias, pero a veces non só na súa sola historia persoal.
Este é un lugar que está en Irlanda do Norte, que está no medio da nada. Dark Hedges. E basicamente é o paseo de árboles, como aquí hai nos pazos, é un pazo. Entón hai un pazo que para chegar ao pazo na estrada hai árbores. É dicir, como aquí hai moitos pazos, que hai ese mismo tipo de camiño, pois é exactamente igual. Non? Esta foto ten truco. Esta foto é prácticamente imposible de facer. Porque este lugar que está absolutamente no medio da nada, pero no medio da nada, é dicir, hai que camiñar 30 kilómetros, 30 minutos desde o outro destino turístico para chegar aquí. E non hai nada que lle interese, digamos, a un público xeral neses 30 minutos redonda. É dicir, hai que desplazarse 30 minutos para chegar aquí e facer esa foto. Esta foto, como digo, un milagro, porque habitualmente isto está chío de xente. E a pregunta é, que van a facer aquí? Que van a ver aquí? Non hai nada máis que ver que isto, que bonito. Esta é unha foto, obviamente, moi afortunada, pero que van a ver aquí? Participar dun relato. Eso é Xogo de Tronos. Eso é Xogo de Tronos. Van a participar dun relato que consumiron. A ser parte dun relato que consumiron. A ser parte del. Outro lugar que é moi intrigante, Castro Candás, que este teño parte de culpa. Este é unhas viñas, e na parte de arriba hai un castelo, que está na Ribeira Sacra, e que o embalse, cando vais ao embalse, aparece, é un coro. E primeiro aparece pois como unha illa. É relativamente escénico, pero cando empezamos a publicar isto, que empezou a correr como a pólvora, acabamos provocando un problema de masificación nunhas estradas moi pequeniñas, porque chegar aquí tampouco é fácil. E a xente iba a este lugar, que, insisto, é bonito, pero non patrimonialmente non ten nada, digamos, para un público xeral. É dicir, eu arqueolóxicamente sí que podo ver cousas, pero patrimonialmente non. E que funcionaba aquí? Iso me pregunto, que funcionaba aquí? Igual que o anterior, Dark Hedge, xoga cunha historia que consumimos, Xogo de Tronos, Castro Candás xoga cunha historia máis antigua que temos na nosa cabeza. Porque a vimos de pequenos, porque a vimos nas películas, en moitas películas, e porque está de alguna forma como un arquetipo na nosa idea, que son as cidades mergulladas que aparecen de repente. As historias no turismo sempre se construen a partir de algo que xa temos na nosa cabeza. É moi difícil crear unha historia para que a xente veña desde cero. Isto é unha cousa, a veces non é fácil de explicar ou non é fácil de comprender. Pero as historias totalmente novas costa moito colocalas. Sempre te tes que basear nun esquema, nunha estrutura, nun relato que a xente coñece. A veces non un relato con nomes e apelidos, pero pode ser o relato da fuxida, etc. O patrimonio cultural o que fai é que ten a inmensa capacidade de poder conectar esas historias persoais que temos nós cos grandes relatos que están compartidos con todos, como o Xogo de Tronos ou como o mito da Atlántida e das cidades mergulladas. E iso que fai que as cousas cambien e que algo que sexa como a comida, como a gastronomía, de repente transforme. É dicir, hai, igual que vos decía que hai un antes e despois no turismo en Europa desde o Camiño de Santiago, hai un antes e un despois na gastronomía galega desde o momento en que esa gastronomía foi contada. Non escrita, porque escrita estaba antes a partir de outros recetarios. Había recetarios anteriores, como de picadillo, no que estaban prácticamente todas as receitas. Pero Cunqueiro, aparte de facer receitas, que tampouco lle interesaba especialmente, Cunqueiro que facía era contar as historias das receitas. En ese momento a gastronomía se construiu. En ese momento a gastronomía galega deu un salto. Convertiuse como marca. Cando contamos as historias. Cando non só contábamos unha receta, tamén unha gastronomía, non? Que sucede? Eu viña pensando sobre isto cando viña para aquí. Hoxe en día, no mundo rural, temos un dos principais factores que fai unha viaxe diferencial para a xente, según as diferentes estadísticas, non son os monumentos, senón o contacto cas persoas e cas historias que esas persoas non contan. Probade vos mesmos, cando fochedes de viaxe por aí, é moi posible que cando contedes esa viaxe non lle describades a xente como era unha catedral. Pero é moi posible que llegades o que os pasou con un paisano cando chegaches a unha aldea e vos contou non sei que, ou vos levou a ver non sei onde, ou fixo non sei que. Son os contactos coas persoas. Que nos está sucedendo no rural? Vivimos nun escenario moi concreto do rural, que é un escenario de despoboamento. Entonces, é moi difícil en este momento, é dicir, a veces, conseguir esa experiencia persoal no rural. Por que non hai xente? A mí me pasa moitas veces. É dicir, vou a lugares fantásticos e unha mágoa que non consigo atopar a xente. Que ten a gastronomía?
a gastronomía nos axuda a toparnos coa xente. Porque a gastronomía nos axuda a toparnos cos produtores, que son os que están fixados no territorio, por agora. A gastronomía é a que nos permite entender un universo cultural que nos rodea. E o consigue a través dunha experiencia que ao mesmo tempo íntima e persoal e colectiva da xente con que estamos e nos traslada algo máis. Cando, en gran medida, é o que conseguiu en certo modo a gastronomía francesa. Cando ti vas a xantar a un restaurante francés, estás xantando con 2 séculos de tradición da alta gastronomía. Non estás saltando só co restaurante. Entón, a gastronomía ten a capacidade, hoxe en día, de darnos flexibilidade para introducir e contar nestas historias. Non? E xa para rematar, tamén quería contar un poquinho, porque eu estou moi vinculado a este territorio a través da arqueoloxía. E unha forma que temos de traballar un pouco contando o territorio do Xurés é que nos últimos anos, con un grupo arqueolóxico que se chama romanarmy.eu, tivemos a sorte, bueno, a sorte moito traballo, de localizar aquí na zona do Xurés importantísimos yacementos arqueolóxicos vinculados á conquista do noroeste ibérico, a conquista da antiga Galicia por parte dos romanos. Unha historia épica na que ademais temos unhas fontes que narran unha historia alucinante, é dicir, de Decimoxiño Bruto, do atravesar dun río do esquecemento, e temos a inmensa sorte de que, debido ás condicións de aillamento das montañas do Xurés, moitos desos patrimonio, tanto na parte portuguesa como na parte galega, está moi ben preservado. Está moi ben preservado para o que é a media de campamentos nos que estuvo un exército romano durante 2, 3, 4 días. Hai 2000 anos. E temos a inmensa sorte de que a veces somos capaces de verlos, grazas á tecnoloxía e que ainda se poden ver no territorio. Entón, nos últimos anos, eu lles convido, se van a YouTube e buscan romanarmy.eu, publicamos un documental que de moito éxito en inglés para público internacional alrededor desta zona e sobre todo explicando cales foron os achados arqueolóxicos, as nosas excavacións arqueolóxicas aquí, pero sobre todo intentando contar a historia de atrás, de que se ves o Xurés, estás vendo un escenario no que de alguna forma a historia da Península Ibérica cambiou. E no que se viviu un episodio que nos cambiou a nós para sempre, que fai que sexamos como sexamos. Sexamos galegos, sexamos un pouco romanos, un pouco non romanos. Un pouco anteriores. Non? Ese escenario épico que está aquí. Entón, penso que, ao final, e xa remato, o sentido último de todo o que facemos co patrimonio cultural desde o punto de vista do turismo é facer a xente partícipe dunha narración. Facela a ser actor e actriz dunha historia. E facer que se sintan así, de alguna forma. Non? Entonces, propoño que pensemos a veces os territorios como historias e desa forma é posible que consigamos experiencias turísticas moito máis ricas, non? No mundo actual. Moitísimas grazas.